Bueno, creo que eso é posible, ademais xa se viu no Concello da Coruña. Cando eu cheguei ao goberno con 9 concelleiros de 27, pois asumín que os coruñeses e as coruñesas votaran pluralidade e que esa pluralidade exixía responsabilidade ás forzas políticas. Alcancei acordos de mandato coas forzas progresistas, tanto con Marea Atlántica como o Bloque Nacionalista Galego, e a partir de aí, construindo esa maioría progresista, o que tratamos de facer dentro do Goberno Municipal é construir unha maioría de cidade tamén, porque se deixamos, ás veces, pois estas discusións estériles que houve no anterior mandato, o enfrentamento permanente, a confrontación perpetua, e nos centramos nos asuntos que lle preocupan os cidadáns, os asuntos estratégicos para a cidade da Coruña, as cousas saen, pero non saen únicamente cos votos do Goberno e da Marea e o Bloque Nacionalista, saen cos votos tamén das outras dúas forzas políticas que están no Concello, que son o Partido Popular e Ciudadanos. Pódese ver nos plenos que prácticamente todas as mocións saen por unanimidade, por maiorías amplísimas, prácticamente sen votos en contra, ás veces algunha abstención por algunha cuestión moi puntual, pero bueno, quero destacar que os orzamentos municipais aprobáronse por primeira vez en anos no mes de xaneiro co apoio de 4 das 5 forzas representadas. O único que quedou fora dese acordo foi o Partido Popular, o que eu animo a que pense na cidade, deixe de lado intereses partidistas e se poida unir a un gran consenso pola cidade da Coruña. Bueno, as relacións coa Marea Atlántica e co Bloque Nacionalista Galego son unhas relacións cordiais de diálogo permanente e fluido, onde creo que é positivo que os puntos que temos en común sexan nos que traballemos e non facelo ao revés, é dicir, apuntar as diferenzas e non movernos do marco que nos diferencia, senón ir ás cuestións e obxectivos comuns polo ben da cidade e a partir de aí pois, ir construindo unha maioría no Concello. Neste momento non se deron as circunstancias, no momento da investidura, non se deron as circunstancias para conformar un goberno de coalición ou mesmo un tripartito. A día de hoxe, pois tampouco se dan, non o vemos necesario neste momento. O mandato son 4 anos e do futuro pois, trato de non aventurar porque non teño donda bueno, pues de adivinar o que pode suceder no futuro. Non, neste momento hai un goberno estable na Coruña que traballa polos intereses da cidade, que está funcionando, que vai poder executar un orzamento de carácter expansivo, progresista, pensado no benestar das persoas con grandes proxectos de futuro de cara á axenda urbana, os obxectivos de desenvolvemento sostible, das novas formas de mobilidade, uns orzamentos que están pactados e que foron apoiados pola Marea, polo Bloque e por Ciudadanos, e polo tanto nos estamos nese escenario, nun escenario no que temos que gobernar e que temos que executar. A fórmula non é tan importante como xeito no que se está a desenvolver ese goberno. Bueno, neste momento unha oposición descabezada, porque a súa líder deixou Beatriz Mato, deixou a política e escasamente un mes, e o Partido Popular está en un período bueno, pois de transición e de escolla de novo voceiro ou voceira, non? Eu son moi respetuosa cos tempos do resto dos partidos políticos, o que si aspiro é que o Partido Popular manteña unha actitude máis constructiva para a cidade que a que mantivo no anterior mandato, que foi unha actitude de permanente confrontación e discusión con todas as forzas políticas, con especial incidencia no anterior goberno municipal. Eu creo que é un camiño equivocado se o Partido Popular pretende continuálo, a miña opinión, pero tamén é a opinión dos coruñeses e das coruñesas que non premian a quen confronta ou non premian a quen non construe, senón que son bueno, pois tendentes a premiar, digamos, entre comillas, non? Ou a respaldar aqueles que teñen unha actitude máis constructiva coa cidade. Eu agardo que o Partido Popular pois este cambio de rumbo que supón o feito de que a súa voceira pois deixara a política supoña tamén un punto de inflexión na súa actitude co goberno respecto do anterior mandato. É a esperanza un goberno progresista en Madrid, un goberno encabezado por Pedro Sánchez, porque os últimos anos foron de absoluto ninguneo.
a cidade da Coruña. O Partido Popular, o goberno de Mariano Rajoy, non invertiu nin un euro en infraestructuras que eran e que siguen sendo necesarias na cidade da Coruña. Entón, en primeiro lugar, temos agora sí un goberno que escoita a cidade, un goberno co que se pode falar e co que nos teremos... falei con eles, sí, mantivemos interlocución, mesmo cando estaban en funcións, agora xa con máis brío, non? Para poder ter reunións nos próximos meses sectoriais de temas concretos e poder sacalos adiante, que se reflictan nos orzamentos xerais do Estado e que eu estou certa que van sair adiante, non? O que sí me gustaría era pedir prudencia ao Partido Popular, por exemplo, facendo unha crítica tan tremenda do ministro Ábalos e do Goberno Central, cando durante os anos de Mariano Rajoy ninguén abría a boca para pedir esas infraestructuras, non? Agora sí hai un goberno que escoita, agora sí hai un goberno que se vai poñer do lado da cidade co que vamos a desbloquear as infraestructuras necesarias, porque é certo, hai infraestructuras que ademais dependen da cooperación e colaboración entre diferentes administracións públicas. É o deber de quen está ao frente das mesmas dialogar con respeto institucional, con máxima colaboración e cooperación para sacar adiante esas infraestructuras, xa sexa coa Xunta de Galicia ou co Goberno Central. Eu teño plena disposición para ese diálogo e o saben quenes están ao frente das distintas administracións. Creo que tanto Pedro Sánchez como a vicepresidenta Carmen Calvo teñen sido extremadamente claros neste asunto de Cataluña. Todo aquilo que se saia do marco da Constitución e dos límites que marca a Constitución española non terá cabida nin sequera para debatirse. Polo tanto, se nos ceñimos ao marco constitucional e a legalidade vixente, se poderá falar de marcos competenciais, se poderá falar de reformas de estatutos de autonomía, se poderá falar de moitísimas cousas, pero todo dentro do marco constitucional. A partir de aí, ou fora dese marco constitucional, non hai nada. Así se viu. Bueno, é unha situación que non se vai solucionar nun mandato porque ten moitos pasos que hai que empezar a dar. En primeiro lugar, é fundamental a conexión ferroviaria cara ao porto exterior. Unha infraestructura inmensa e tremenda que agora mesmo pois está cun tráfico bastante escaso para as dimensións e o proxecto que se fixo no seu día. Precisamente, un dos motivos é a falta de conexión ferroviaria, que é un dos temas que trataremos de desbloquear co Ministerio de Transporte. Por outra banda, hai que constituir un ente público, chámese consorcio ou sociedade anónima pública ou a fórmula xurídica que se lle queira dar para que entre todas as administracións públicas pois, podamos deseñar o que será o futuro, a futura desafectación dos peiraos da cidade. Un proxecto que é un proxecto a largo plazo, que verán pois, os nosos fillos, porque realmente é diseñar unha nova cidade nesa inmensidade de terreno que hai aí, onde se poderán ofrecer pois, novas solucións de mobilidade para a cidade, novas infraestructuras, equipamentos, mantendo sempre tamén a propia esencia do porto, cunha lonxa que factura preto dos 90 millóns de euros ao ano, que dá traballo a máis de 15.000 persoas na cidade da Coruña e que é un dos motores económicos da nosa cidade. Polo tanto, mantendo esas características propias. Pero ben é certo que é un proxecto que hai que facelo ben, que non se pode improvisar e que ten que ir da man de todas as administracións públicas, sin que existan actuacións unilaterais dunhas ou doutras que poidan torpedear ese desenvolvemento urbano do século XXI que terá lugar na cidade. Sí, empezamos xa. Dende o Goberno Municipal temos unha consellería que é de mobilidade que con grandes proxectos para cambiar a mobilidade da cidade, porque temos que adaptarnos ao futuro, os obxectivos, como dicía antes, de desenvolvemento sostible, iso pasa por facer cidades amables, por cidades con máis espazos peonís, con espazos para as persoas, cidades pensadas para o cidadán e non para o vehículo privado. Na Coruña entran a diario máis de 120.000 vehículos privados. É un tráfico que é insostenible para unha cidade como a Coruña polo seu tamaño, pola súa propia orografía e de diseño urbano. Nos queremos potenciar
o transporte público en detrimento do vehículo privado, reordenando as liñas de transporte do autobús urbano, mellorando esas conexións, facilitando a circulación con carril bus, tamén a cara a novas formas de mobilidade como é o carril bici. Os cambios á mobilidade sempre teñen resposta por parte da ciudadanía, sempre. Eu asumo o coste que pode ter este tipo de medidas, pero tamén asumo o beneficio social que traen aparellada, non? Na Coruña se fixeron algunhas peatonizacións, como na Rúa Barcelona, Rego de Auga, Praza de Lugo, e mesmo a Praza de María Pita, onde se podía aparcar, non? Hoxendía a ninguén se lle ocurriría meter os coches de novo pois na Plaza de María Pita ou na Plaza de Lugo. Vamos, creo que sería o fin dos comerciantes e da calidade de vida urbana que se ten conseguido con esas penalizacións. A partir de aí, nos cando tomamos unha medida deste tipo, como a que se tomará próximamente coa bulevarización da Rúa San Andrés, a falamos con comerciantes, con transportistas, con transporte público, con taxistas, con viandantes, con veciños, e dicir, non se toman decisións unilaterais porque sí. Cando se toma unha decisión, se dialoga previamente, se fala previamente, se lleven os pros e os contras, nos presentamos un proxecto, pedimos a quenes van a vivir ese proxecto que nos den ideas, que nos den opinións, que lles parecen, que podemos mellorar, en que estamos errando, a partir de aí como se construe cidade, non? Esa é a participación real do cidadán na vida pública, na vida política, e que podamos tomar os gobernantes decisións que veñan respaldadas por esas aportacións. A acción do goberno vai a sumar, pero é que ademais o que vai a sumar é o propio Gonzalo Caballero, que a alternativa que hai de goberno en Galicia, o ciclo de Feijóo, está rematado. O Partido Popular rematou o seu ciclo en Galicia e, polo tanto, quen ten un proxecto de país, quen ten un proxecto para sacar adiante a Galicia, as infraestructuras, para loitar co reto demográfico e para facelo tamén da man dun goberno central que cree nas persoas, un goberno central que está preocupado co desenvolvemento da comunidade, pois é Gonzalo Caballero. Eu creo que o cambio está aí. Gonzalo é un candidato magnífico, preparado, que coñece perfectamente a Galicia e que vai ser capaz de gobernar a autonomía. O contexto do ano 2005 e 2020 son contextos socioeconómicos diferentes. Emilio Pérez Touriño e Gonzalo Caballero son candidatos diferentes e, polo tanto, bueno, creo que ese tipo de comparativas non axudan e tampouco aportan demasiado, non? O partido, o PSDG, está preparado, o PSDG ten cuadros, personas e programa para ofrecer aos galegos e as galegas. Cando teña que sair, sairá o programa, e, polo tanto, creo que ese tipo de, bueno, pues, apreciacións ou opinións, en todo caso, se deben facer internamente, si quen as fai o considera oportuno, non? Xa se está a facer ese debate. Eu creo que, ademais de escoitarlle a Gonzalo Caballero a crítica obvia que ten que facer un líder da oposición a quen está gobernando, por cada crítica hai unha proposta, e, polo tanto, non concuerdo con esa apreciación, non? De todos os xeitos, bueno, pois é un partido vivo, un partido con máis de 10.000 militantes que traballan arreo polo PSDG, por Galicia e por a cada esa vitoria nas eleccións autonómicas, e, polo tanto, non creo que corramos o risco de, como fixeron outros, chegar a unhas eleccións autonómicas sen programa, non? Ese escenario non se vai dar. Bueno, aínda non sabemos tampouco o que quere Feijóo, se quere adiantar, se non quere adiantar. En fin, nos estamos preparados, o PSDG está preparado, e temos o mellor candidato para facelo.